Bueno, vamos a ver. Eu veño vos falar de, primeiro, a miña empresa, pero pouquiño. Despois falarei vos do que son, por si hai alguén que ainda non o sepa, os sistemas naturais de tratamento de augas residuais. Os sistemas chamanse tamén extensivos ou blandos, en fin, hai moitas maneiras de chamarlles. E, finalmente, algo que quizáis a vos, que sodes do ámbito da construción, vos interese un pouco máis, estamos intentando poñer no mercado dúas alternativas, unha para edificios, para que poidan ser, o sea, integrar dentro do propio edificio a depuradora. Son dúas tipoloxías de edificio, é dicir, de edificios comunitarios ou de servicios, e despois un edificio que sería unha vivenda unifamiliar. Vamos ver tamén algún caso de algún exemplos, casos de éxito de instalacións que están feitas. En fin, con isto espero non aburrirvos moito. A ver. Bueno, a empresa creámola en 2014, eu xa levo máis tempo, aínda que non se me note, pois teño máis tempo xa dentro do mundo da empresa, sempre relacionado ca parte de enxeñería, e desde 2002, pois un pouco moi vinculado aos temas de sostibilidade, de 2002-2004. Somos unha consultora, realmente somos especificamente unha consultora de enxeñería. O que pasa é que tamén, dedicámonos, estamos, digamos, especializados na construción, no diseño e construción de humedales. Facemos tamén a construción, pero certo que non é a nosa vocación, non é o noso interés facer construción. O noso interés é máis facer o diseño e proxecto. Teño que me... Vale. Bueno, tamén facemos algo de investigación e desarrollo que eu creo que vos podo contar aquí moi brevemente algo que estamos facendo. A nosa... Bueno, despois da crise, a empresa que tiña, tiña que reconvertir. Entón, dentro do que era a arquitectura, a enxeñería sostible, centreime na parte de depuración, porque me parecía que era unha eiva dentro do campo da enxeñería, a depuración sostible ou natural. Para iso, bueno, mirei un pouco o que había por aí en España e en outras partes, e apoieime na tecnoloxía que están desarrollando, que desarrollaron, bueno, un americano, un norteamericano, no 99, e que importaron, digamos, a Europa, que trouxo unha empresa inglesa, a ARM, e unha tecnoloxía específica que ahora vos contarei, que son humedais con sistemas de aireación forzada. Ten unha serie de ventaxas que iremos vendo agora. Como vos decía, o noso negocio é a asistencia técnica a outras consultoras, fundamentalmente, colaboracións con outros proxectistas e suministro dos componentes específicos para esas depuradoras. Componentes específicos que, por outra parte, son moi poucos, porque, en realidade, unha das ventaxas que teñen este tipo de depuración é que se poden casi facer por completo con materiais locais. Por tanto, tanto durante a construción como despois, durante o manteñemento, pois non fai falta acudir, digamos, a empresas moi específicas con materiais moi concretos, porque son todos, casi se poden encontrar na ferretería da esquina sin me apurades. Bueno, en fin, non vos vou a falar de moitas cousas máis ao respecto da empresa, decirvos que esta colaboración que temos cas empresas que vos comentei, pois otórganos a capacidade de dar unha garantía sobre as obras que facemos, sobre as instalacións,
unha garantía que non é a que eu digo que debería bastar, pero non sei por que non basta, entonces está respaldada por unha póliza de seguros. Non sei se se ve, seguramente pouco porque se difumina a imaxe, pero, bueno, son algunhas das obras que temos xa en marcha, executadas por aí adiante, non? Agora veremos algunha poucas, con algún detalle. As aplicacións que teñen estes sistemas non se quedan, os sistemas que nos propomos, non se quedan só, porque isto é algo que quizás está moi extendido, é dicir, que só se utilizan os sistemas naturais para depurar augas residuais urbanas. Non é certo, pódense utilizar para outro tipo de augas residuais. Falo das industriais, especificamente, ou moi, digamos, especialmente, as derivadas de industrias agroalimentarias, por exemplo, as bodegas de viño, ou as bodegas de elaboración de viño, ou as almazaras, ou agora mesmo estamos con un proxecto para unhas envasadoras de mel en Extremadura, en Badajoz, en fin, que hai moitas tipoloxías, moitos tipos de auga, moito máis, digamos, con moita máis carga contaminante que as propias urbanas, que tamén se poden tratar con estes sistemas. Son de moi fácil aplicación en hotéis, campings, vivendas aisladas, illadas, augas e lodos de queixerías, por exemplo, tamén. Temos unha queixería en funcionamento en Lugo, explotacións mineiras, vertidos agrogandeiros, purines, lixiviados de vertedeiros, lodos de depuración, sistemas urbanos de drenaxe sostible, etc. Estos dos sistemas urbanos dos SUDs seguramente tamén vos interese, sobre todo os urbanistas, non? As tecnoloxías, como vos decía, bueno, todas estas tecnoloxías, vamos a ver, para un concepto xeral, a depuración é toda a mesma. Aquí non se inventa nada, é dicir, non é porque haya unha, digamos que os sistemas naturais fan unha depuración, pois, non sei, aí extraña sobre a auga ou máis, non. Os procesos de depuración son exactamente os mesmos, os que se producen nos sistemas extensivos, que os que se producen nos sistemas intensivos. E chamo intensivos os que estamos máis habituados a ver todos, que son esas depuradoras que utilizan, que se instalan habitualmente, porque estes outros ainda están pouco extendidos. Qual é a diferencia fundamental entre extensivos e intensivos? Pois que a intensidade consíguese a base de consumo enerxético. É dicir, nos intensivos tómase moita enerxía da industria enerxética, obviamente, e con eso consíguese, bueno, pues, regular casi todo o proceso, pero, xa digo, tamén reducir moito o espazo que se necesita para que esos procesos de depuración se produzcan. Que sucede cos extensivos? Pois un pouco o contrario. Non se utiliza enerxía prácticamente, poden ser sistemas como que nos propuña o que nos contaba antes Carlos, onde hai un consumo enerxético cero, porque a enerxía que fai mover eso é a propia enerxía da gravedade, é a enerxía solar, que se aproveita a través das plantas que se utilizan. Entón, qual é o inconveniente? Que esos sistemas requiren dun espacio por uns tempos de retención moito máis grandes, e, en función do volumen que vayamos a ter que tratar, pois, esos tempos de retención oblígannos a crear humedais máis e máis grandes, de acordo? Entón, eso é unha limitación ou é unha, digamos, unha desventaxa, a desventaxa principal que presentan os sistemas extensivos. Bueno, esta é unha imaxe, perdonadme un pouco o naif de tal, pero cumple a misión que é, pois, un pouco explicar cal é o proceso interno que se produce de depuración dentro dos propios humedais. A depuración, que o máis chamativo son as plantas. Ben, as plantas non son as protagonistas desta historia, non? É dicir, quen realmente leva a carga do proceso de depuración pois son os microorganismos que viven a carón das raíces das plantas,
que forman, xunto son bacterias, son protozoos, son hongos, en fin, forman unha biopelícula que entra en contacto ca auga residual e que, a través da súa actividade vital, pois consigue transformar esa auga hasta depurala. De acordo? Eso, unido ao sustrato, é dicir, as partículas que nos introducimos no humedal, que son basicamente áridos, en concreto unhas gravas, eso, xunto cas raíces, acaban tamén formando un filtro que é o que nos permite controlar ese tempo de retención necesario para que os procesos de contacto da auga ca biopelícula se produzan o tempo suficiente para que se complete o ciclo de depuración. Que papel xogan, por tanto, as plantas? Bueno, pois, primeiro, modifican lentamente o medio, mellorando a conductividade hidráulica, a eso me refería. É dicir, forman, ao mesmo tempo que se establece un filtro que capta e retén determinadas as sustancias, sobre todo sólidos en suspensión, pois tamén fai ralentiza a velocidade de paso da auga para que os procesos teñan lugar. Proporciona unha gama de nichos microbiolóxicos, como vos decía, no entorno no que se produce, no que se desenrolan as raíces. A masa das raíces filtra e retén os sólidos en suspensión e, ademais, tamén aportan materia orgánica que axuda, dentro dos procesos bioquímicos, a compensación a relación carbono-nitróxeno, que é importante nestos procesos. Bueno, hai un elenco de plantas enorme, a verdad, que se utilizan ou que se poden utilizar ou que son susceptibles de utilizar para a depuración. Pero hai algunhas que xa están, digamos, moi testadas e que son as que mellores rendimentos nos dan. Aquí vos poño algunhas. E dentro destas, prácticamente sempre botamos mao de dúas especies, que son a Tifa latifolia ou Tifa tamén dominguensis, que é a Enea, que todos conocedes, a espadana, que lle chamamos nós, e despois o Phragmites australis, que é o carrizo normal e corrente, que tamén seguramente coñeceredes. Ao mellor non o identificades, pero sí que coñecedes, porque se ve nas cunetas e en todas partes. Vamos a ir rápido por as tipoloxías, porque, bueno, ten interés, pero ao mellor non é o máis interesante da charla. Hai moitos tipos de humedais. Clasifícanse según, hai moitos tipos de clasificacións, pero o máis utilizado é o que se refire ao sistema de como a auga fluye dentro do humedal, ou a través do humedal. Entón, son de pasivos ou intensivos, e dentro dos pasivos son de fluxo horizontal ou de fluxo vertical. A diferencia entre fluxo horizontal e fluxo vertical é pois o que o propio nome indica, é dicir, nos de fluxo horizontal a auga entra por un extremo e sale polo outro, e nos de fluxo vertical a auga cae desde arriba, percola, pasa a través do filtro, recóllese abaixo e sale por un lateral do humedal, de acordo? Ainda que parquea unha tontería, isto ten moita despois repercusión no rendimento e, sobre todo, na tipoloxía de contaminantes que é capaz de tratar. E despois están os humedales intensivos. Chamámoslle intensivos porque están a cabalo estos sistemas entre un sistema extensivo puro, é dicir, onde non hai consumo máis que o que vos decía da enerxía que nos suministra a naturaleza, e os intensivos. É dicir, nos aquí o que facemos é introducir algo de aireación e, por lo tanto, necesitamos unha bomba que consume algo de enerxía. Esta enerxía pode vir moi pouca e, por lo tanto, é moi fácil facer algunha instalación de enerxías renovables para suministrar, pero ten un consumo, de acordo? Sin embargo, veremos agora nunha tabla que ese consumo, en realidade, está no nivel dos sistemas extensivos e moi alexado do consumo dos sistemas intensivos. Aquí vemos dúas imaxes.
A de arriba é a de, bueno, é unha imaxe sinxela, non? Para ver, é a de fluxo horizontal e a imaxe de abaixo a de fluxo vertical. Vedes un poquinho o que eu vos comentaba antes, non? A diferencia entre que sea saturado e non sea saturado refírese fundamentalmente, tanto nos horizontales como nos verticales, o nivel que alcanza a auga ou que deixamos que alcance a auga dentro do propio humedal. Nos saturados, a auga sobrepasa o nivel da grava, polo tanto, digamos que hai unha lámina exposta á atmósfera, unha lámina de auga, e nos insaturados a auga non se ve, discurre por a parte de abaixo da grava. Non chega a estar en contacto nunca ca atmósfera, directamente. E este sería o esquema dun humedal con aireación forzada. Vedes aí unhas burbullas que non sei se se ven, pero aparecen aí que salen dunhas tuberías desde o fondo do humedal. Eso introdúcese a partir dunha bomba que está aloxada fora, e esa aireación faise de forma intermitente. De acordo? Que sucede ao darlle a aireación? Bueno, pois que esos microorganismos dispoñen a voluntad de toda o oxígeno que necesitan para a súa actividade. Cando non hai aireación, ese oxígeno proporciona ás plantas a través da súa actividade vegetativa. Entón, está moi limitado. Hai dúas limitacións. En primer lugar, a limitación das propias plantas, que teñen a súa actividade, só utilizan certa cantidade de oxígeno, pero tamén hai unha limitación do alcance das raíces. Con este sistema evitamos esas dúas limitacións, podemos baixar máis a profundidade dos humedais e, ademais, podemos proporcionar aos microorganismos o oxígeno que necesitan. De acordo? Por iso nos permite, con estes sistemas, acometer tratamentos de auga moito máis cargadas. Hai outra ventaxa que é a máis chamativa, que non vos comentei, que é que se reduce drásticamente a necesidade de espazo. Nun sistema extensivo puro, con respecto a hai 5 veces menos necesidade, é dicir, reducimos un 80% a necesidade de superficie. De acordo? Entón, cuáles son, digamos, para resumir, 4 aspectos máis relevantes, non? A eficiencia, a reducción de espazo, a menor inversión en construcción, obviamente, se a planta é máis pequena, é máis barata, e o tratamento é máis rápido, máis efectivo e máis adaptable. Estas son as tasas de transferencia de oxígeno. O oxígeno é fundamental para digamos, a fase secundaria da depuración. Hai unha fase primaria que é anaerobia, pero hai unha fase secundaria, dentro desos procesos que vos decía, que son sempre os mesmos, hai unha fase secundaria que é a aerobia, é dicir, onde as bacterias necesitan un suministro de oxígeno para poder, digamos, comer toda a merda que chega aí, non? Entón, esa transferencia de oxígeno nos horizontales e nos verticales puros son as dúas columnas da esquerda, non de aireación forzada, pois é a columna da dereita. Vedes que hai unha diferencia importante. En a seguinte gráfica vemos o que vos decía antes en relación aos consumos enerxéticos. A columna en naranxa é a que marca o consumo enerxético dun humedal de aireación forzada. Se vos dades conta, os que quedan á esquerda do naranxa son os humedais extensivos clásicos e os que quedan á dereita son os humedais intensivos. Está, por tanto, na familia máis dos extensivos clásicos que dos intensivos. O resultado de todo isto, bueno, permite un tratamento de vertidos con máis cargas, como xa vos comentei, o aforro do espazo, que vos decía que é do 80%, adáptase, e isto é importante, porque en núcleos con alta variabilidade de población, por exemplo, ou en industrias que teñen, como poden ser, por exemplo, as bodegas, que se producen os vertidos en momentos moi puntuais,
somos quen de adaptar as necesidades de depuración do sistema aos momentos puntuais, mentras que no resto do tempo podemos, digamos, casi deixar dormindo ese sistema sin necesidade, a veces, incluso de aporte enerxético, e con eso aforramos tamén moita enerxía. É dicir, unha desventaxa que tampouco vos comentei dos sistemas intensivos con respecto, dos sistemas extensivos con respecto aos intensivos, é que os intensivos teñen votos, polo tanto son regulables. Podemos regular todo o que hai aí, todo está controlado. Nestos non, como hai tan pouco equipo, é moi difícil regularlos, son moito máis rígidos, de acordo? Estos, sin embargo, dentro desa certa